Xa se poden ver os primeiros avances das obras de renaturalización do río Gafos ao seu paso por Campolongo. Hoxe o alcalde visitou a intervención que comezou pola contorna dos centros educativos na entrada pola rúa Xeneral Rubín. Os traballos que están facendo ahora son os máis oscuros, máis farragosos e non teñen visibilidade, pero sí que se está avanzando ao ritmo que se contaba que se estuera avanzando. A prioridade actual das obras céntrase na área situada entre os centros educativos debido á limitación de espazo e á necesidade de realizar excavacións e contencións de terra. Os traballos avanzan para que este tramo quede libre antes do inicio do curso escolar en setembro. Neste sentido, xa se iniciou a reposición do saneamento na marxe esquerda, á altura da escola infantil, e estase a executar a zapatada pasarela peonil máis grande do proxecto, que contará con 12 metros de ancho. Agora mesmo a parte máis complexa é o tramo que está entre os colexios pola falta de espacio que temos, todas as excavacións que hai que facer, toda a parte da contención das terras necesarias, toda a excavación que hai que facer. Ese é agora mesmo o punto máis crítico do proxecto. Quixemos acometelo agora mesmo para podeis despois, no inicio do curso, tratar de que esa parte estivera xa expedita. A previsión técnica establece que o levantamento continuo das tapas de formigón da canle comezará durante o mes de xullo neste mesmo tramo, para despois continuar río arriba. De que isto vai a ser unha obra maravillosa para Pontevedra, con certa complexidade, pero que vai a devolverlle a vida ao río en Campolongo e que vai a ser, eu creo que valorada positivamente por toda a cidadanía. No seu avance, as obras afectarán tamén o Parque Infantil de Campolongo. Segundo informou o rexedor, nas vindeiras semanas desprazaránse parte dos xogos para que os operarios poidan traballar neste punto. Dos aparatos que son para nenos maiores se vai a trasladar, acercalo máis á piscina, os dos nenos pequenos van a quedar aquí. Eses aparatos se van a trasladar e se van a repoñer no sentido de deixalos perfectamente, como se dice? Homologados técnicamente como se fora a primeira vez, e esperemos que eso en setembro, ao largo do mes de setembro, este xa disponible. Recordemos que este proxecto de renaturalización do río Gafos conta cun orzamento de 4,1 millóns de euros e un prazo de execución de 12 meses, ata o 17 de maio do vindeiro ano. A intervención realízase nunha superficie de case 22.000 metros cadrados.